Hai 4 anos unha marea de xente conseguiu ganar as eleccións municipais da Coruña e fíxoa sin ataduras, sin mochilas, sin deberlle nada nin aos poderosos nin aos bancos. Temos que repetir en 2019 esa forma de facer as cousas, porque grazas a iso conseguimos un urbanismo só ao servicio da xente, conseguimos eliminar as touradas da Coruña, conseguimos que as escolas municipais sexan para todos e para todas, conseguimos que o noso Rueiro xa non teña simboloxía franquista, conseguimos ser a cidade de Galicia con maior investimento social. E temos que facelo outra vez, e temos que facelo coas nosas mans, e para iso é necesaria a túa axuda. Necesitamos voluntarios e voluntarias, necesitamos que te sumes outra vez máis a Marea Atlántica. Entra na nosa web, xulio2019.gal, e únete ao noso voluntariado. Contamos contigo, contamos con todas as mans.